A revisión do Plan Xeral presta especial atención ao entorno da playa de Samil, mellorando e ampliando o espacio natural da duna con actuacións como a eliminación de instalacións deportivas na desembocadura do río, trasladando as novas ubicacións ou a ampliación do Pinar de Samil. Os servizos de praia de Samil veránse reforzados non só como mantemento das actuais plazas de aparcamento, senón con máis de 500 novas plazas que estarán ubicadas nos novos viais da segunda liña de praia. O Plan Xeral está en información pública, proceso que durará ata o 18 de xaneiro do ano 2022, que permitirá mellorar o documento do Plan Xeral coas aportacións dos viguesas e vigueses e permitirá corrixir erros como o existente, e xa corrixido, no aparcamento municipal do Verbum, que obviamente seguirá sendo aparcamento.